Participo nesta manifestación porque creo nunha democracia real na que o pobo participe activamente na toma de decisións e que a xefatura de Estado non se herde. Por iso considero fundamental que cada 14 de abril enzamos as rúas de Vigo nunha gran manifestación que una as loitas parciais nun gran berro republicano. Defendo unha república popular que respete a vontade dos povos, que asegure o dereito á vivenda, que sea feminista e que deixe que os povos decidan por si mesmas sin inxerencias. En resumen, unha república dos traballadores e das traballadoras. Estamos hoxe aquí o día 14, aniversario da proclamación da República Española, porque o Estado español é unha anomalía no mundo. Fai 90 anos que non se elixe un xefe de Estado democráticamente. Por iso cumpre apoiar organizacións como a Asamblea Republicana de Vigo, que traballa día a día pola causa republicana, por unha democracia plena para este Estado e polos dereitos humanos e pola memoria antifascista. Cumpre que cada día sexamos máis para lograr finalmente unha nova república. Viva a República!